Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hai uns días acudín ao Templo da Cultura en Ourense que, como xa todos sabedes, é o Liceo, a unha presentación dun libro. Como fago sempre que, entre outras cousas, a miña idade e os meus achaques mo permiten. Pero nesta ocasión era algo moi especial, pois eu esperaba diste acontecemento había xa moito tempo, xa que se dilatara a súa presentación por motivos de enfermedade de quen ía a facer dita presentación. A autora deste poemario tan ansiado é a magnífica poeta Anxos de Souto. Esta admirada mestre da palabra fixo aquel día as nosas ledicias co poemario Ao borde do borde. Hoxe, na súa quenda niste espazo da madrugada, por fin terei a honra de poñer voz ao poema A Fiuza, que Anxos regálanos no número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor. A Fiuza. Mentres escoito o murmurio do río que paseniño descorre, meus pensamentos gabean até os meus miolos nocivos, molestos. A miña mirada atribulada reflicte a dúbida de cando rematará o que principiou vai moitos anos. Unha fonda calixe amalgama as miñas inquedanzas. Atópome entre os restos de invernías que me premen e intento afastar ese ferro fatigada. Esquecer este pretérito mudo, vivido con esperanza que permutou nun fracaso inesperado. As cedreiras das lembranzas dificultanme retornar a un futuro máis doado. Pecho os meus ollos e sinto o teu latido anárquico. O meu ser volve a encarar ese porvir adxacente coa vértixe e a desgana dun corpo polo bisturí xa transitado, sen renegar da confianza tantas veces profanada. Grazas, Anxos,